E vale decirvos que Paco Maixeiro empezamos con isto, pois, hai moitos anos. Podo decir que alrededor de 20 anos, máis ou menos, empezando dando recitais eróticos, empezamos a facer os alino paz que presentaba ali no Correcho. E logo, depois do tempo, pois, decidimos facer este concurso, este premio. E, bueno, es que estamos vendo que estamos a descubrir non só a poesía erótica, porque non sabemos que todos os poetas temos un queixoncillo onde metemos o noso erotismo, as nosas cousas. Por iso quixemos diferenciarnos un pouco do que é o sistema normal, isto que fago os demais concellos, estes premios de poesía que hai por mundo adiante, que todos son pues, poesía aberta, non? Xerá. Pero que quixemos non concretar, porque nos xa partimos de temer que somos poetas, entón sabemos de que todos temos un queixoncillo pequeno onde metemos esas coisinhas aí na mesinha de noite, esas cousas que metemos todas as noites, ou outro día. Entón quixemos entrar aí para conhecer máis ou menos o que guardamos todos, e para tamén ir vendo tamén de que estamos descubrindo tamén, que estamos a ver, que verdadeiramente estamos construindo tamén, vendo que a xente que vai gañando o premio, porque está vendo a CSI tamén, que estamos vendo que tamén somos poetas galegos do século XXI, iso tamén é moi importante para nós. Nada máis, dicirvos simplemente que sepades que seguimos para adiante con isto. Seguimos con o espírito de Paco Souto, vale? Muchas gracias. E agora falaba Alfredo Ferreiro, amigo de longa data, que non sei se vai falar do libro, insultar o autor, ou as dúas cousas ao mesmo tempo, que pode ser. Se cada vez gostabas que insultas o autor. Que tías así un bocadinho regresado. Non vas ter esa sorte. Eu escribi unhas notiñas non quero dizer que se son unha crítica. Deixei de pretender ser crítico literario, entón escrevo notas a partir das leituras ou a propósito das leituras, non? E, bom, o primeiro que observei é que o poemario comeza con aquilo que é interdito, como sendo os mandamentos do poeta do noso tempo, a súa fé ou a súa imposta religión. Nunca comerás terra, nunca beberás leite, nunca escreverás sobre o sexo do país, nunca lamberás as conas das poetas, nunca buscarás as súas cuecas entre as nestias palabras, nunca vomitarás no umbigo do noso Octavio Paz. Quero entender que ser Octavio Paz é como un estándar de poeta nocivo, non? Ou algo así, non? Como un símbolo de poeta do estado. É unha persoa en concreto que é o noso Octavio Paz, o noso cacique das letras, non? Ah, é o noso... Vale. XLMF. Vale. Que é o noso Octavio Paz. Non pensei que fose tan directo, mas tamén saberlo. E isto da pé para cuestionar unha consciente e necesaria acción política. Quebrar para sempre as inercias do país. A seguir, a destruizón, a decadencia, a frustrazón se manifestan até o ponto de amor, de poema, tender a desaparecer. Unha dor inevitável, esa da vida do individuo como da nazón, sempre semella unha tragedia. O meu corpo a arder sobre a terra. Mesmo o país se tornou tan funesto que a lingua o abandonou. Partiu a lingua, foi a primeira a fuxir. Até o pasado, que podemos lembrar, aquilo xa perdido, só é unha pasaxe polas sombras. E así o nihilismo invade definitivamente o libro. Somos poetas do nada. Nada permanecerá no teu corpo, nada no teu país, distante e atroz o teu país, nada me custa non estar, non me custa non estar, non ter terra, non te amar. Porque o amor se torna algo imposible nunha sociedade tan doentía en que a poesía non encontra espazo para florescer. Gritabas pedindo versos, non escreverás máis, ese foi o castigo. E a verdade escaseia mesmo no íntimo do poeta, porque nada en min é verdade. Así as cousas é a dureza do mundo que é preciso escrever para esquecer as vísceras das crianzas sobre a areia. Existe sí erotismo neste libro, mas fai parte das diversas experiencias humanas que este mundo corrompe, ultraxa e contamina, non sendo máis do que parte do tecido habitualmente falso desta vida pervertida por unha razón que converte tudo en quase nada.
entre a frustración do que debería ter sido e o pouco valor do que é. Un mundo que non pode evitar producir constantes psicopatías. Sou a mal de mente a asinar o papel. Axustes de contas, os agravos a causa da falacia dunha lenta desforra por unha idade interminável de vergoña, o sentimento de vulnerabilidade por esta lingua ruín e cativa con que describo a miseria. Agora, cando se revelan como protagonistas a vinganza, o desterro, as rúas sen luz, os labios que beixan a poeira das pedras, percebemos que o erotismo a la paz do poemario é escaso. Salvo que se poda falar de novo da erótica do poder, ou, neste caso, da erótica da crítica contra o poder. O desexo foi conceber un erótico dos povos, un orgasmo grupal, unha hecatombe. Ou cando diz, os teus labios lamben o universo. Na parte final do libro, resulta evidente a crítica do corpus literario aprobado pola inteligencia galeguista, caracterizada por unha visión pequeno burguesa, por tanto, falsamente proletaria. E aquí se mellan representados algúns dos grandes erros do galeguismo pseudo-revolucionario. Por exemplo, A, que o nacionalismo precisa dunha burguesía galega que na práctica é inexistente. O B, que aquel estándar de revolución precisa dun proletariado igualmente inexistente, dado que a maioría dos traballadores rurais posúen de certo modo unha mentalidade preindustrial, senón declaradamente feudalista. Isto non está no libro, é unha digresión miña. E, por tanto, eu creo que está no ambiente. É, por tanto, un libro eminentemente político. Existe nel unha denuncia do galeguismo nacionalista mayoritario que se rexe por ese comportamento partidario de consignas e capeliñas e que se permite proscrever fórmulas regalizadoras como o reintegracionismo. Lembro neste momento as declaracións do Almada Negreiros en 1968, grazas ao YouTube, que eu ainda non tiña nacido tanto, a respeito da xerazón anterior á súa. Os xoves da Orfeu fomos maltratados pela xerazón anterior ao Orfeu, que nen sequer nos supuña. Entón, por que nos combatera? O escritor Luis Pacheco, ignorado polas enciclopedías e desconhecido nas facultades de letras, e eu acrescento aínda con toda a obra hoxe esgotada e inaccesível, é responsável pola edición da mellor poesía portuguesa, cando menos da segunda metade do século XX. Embora fose sempre considerado un bobo da corte. Para él existían tres tipos de literatura falsa. Cada vez isto vai gostar, se non coñece xa. A literatura benzoada, que consiste naquelas obras dos grandes nomes que periódicamente deben vir á luz no mercado. B, a literatura de casino, favorecida polos grandes premios literarios. E C, a literatura de consumo, aquela que é pensada para o vulgo ter na súa casa. Nesta liña, unha verdade que este libro subxaz é que a literatura galega actual está alicerzada no reconhecimento a moitos autores que na realidade teñen un talento esencialmente político, ou ao menos un talento para relacións públicas. Pero verdade. Mas iso, xunto co seu ego, fai con que teñan atinxido unha proxección por cima da altura real das súas obras. Cito agora: cando tudo vale, nada ten mérito. Cando tudo é arte, Deus dá por conclusa a súa obra. Porque cando tudo vale, a única forma é non estar. Guardar os cadernos, preservar o penis debaixo das calzas e silenciosamente desaparecer. E dicer isto non comporta necesariamente invexa ou un pacato desexo de non deixar medrar o fruto na leira do veciño. É na realidade afirmarmos que vivemos na falsidade, dicermos máis unha vez que o rei camiña despido, embora a maioría louva vestimenta real, e recoñecer que non resolveremos os problemas do país alimentando os egos das elites. Non se pretende, porén, desmascarar os falsos méritos literarios do persoal, cuanto recoñecermos que no pobre caldo da literatura actual existen restriccións, censuras e intolerancias profundamente democráticas, ou este premio, felizmente, é unha excepción a isto, para os escritores de diversa raza gráfica, de epiderme cultural diversa a pretensamente normalizante,
que fai con que día pos día nos tornemos absolutamente todos menos normais. A literatura galega reintegracionista, non só a poesía, continúa nesta cacarexada democracia nun interregno cando non sofrendo un auténtico apartheid. Por iso é que somos descrentes deste mundo en que o máis importante semella decidir que capeliña gobernará a mañá a Real Academia Galega. Depois chegan mesmo estranxeiros ben intencionados, amadores da cultura galega auténtica, a quen debemos agradecer súa atención, embora partan súas exixencias aparentemente objetivas e científicas dun erro insuspeitado para eles. O galego, en seu uso cotidiano vulgar, como experiencia vital común, non é unha lingua. E isto é corroborado cada día polo seu uso nos xornais, no mundo da empresa, na ciencia e mesmo nas leis. E non continuarei por aí que o experto en sociolingüística é aquí o poeta. Hoxe, no cuadro da crise económica occidental e da crise política española, as contas non dan certas para a lingua do país e aquela pretensa normalidade cultural que debía era dar recoñecimento a unha nova e extensa vaca de bultos intelectuais e creativos, virou nunha nova época en que a carencia de recursos fai máis violenta a luta de capeliñas perante os restos do que pode ser o definitivo naufraxio cultural. Non debemos esquecer que a nova democracia española se basea nun pacto de silencio a respeito dos crimes da ditadura. E é esta cultura do silencio face á represón que educou varias xerazóns e aínda contribuí para que a propia democracia non floresta e para que o retorno á perda de dereitos civis sexa tolerada, como está a acontecer. Ao tempo, o reintegracionismo organizado progrediu como, embora era marginalizado por cuestións de forma, promoveu actitudes positivas de divulgación de conteúdos interesantes. Asumiu un paradoxo e avanzou grazas a ele. Enquanto seus inimigos o castigaban a causa da forma, privilexou os conteúdos. E é aquí, por tanto, que debemos situar a obra de Mario Herrero, membro da Academia Galega de Lingua Portuguesa, traductor xuramentado de portugués e vencedor con súa particular lingua norteña no Premio Internacional Gloria Santana para obras lusófonas. Esta vontade insumisa, libertaria e abertamente galeguista, en tempos de aliñamento e uniformización intelectual bizarra, para além de pola súa arte, é o que eu gostaba de resaltar hoxe, en definitiva, por tanto, o seu espírito abertamente contestatario. Bom, como dixía antes, como estamos entre amigos, eu tamén, como sou bastante formalista nestas cousas, preparei un textiño que realmente son ideas soltas, sen moita continuidade, máis que, dicíame, para meu propio, a miña propia satisfazón, soltalas ao servidor dun público. Digamos que serían uns apontamentos para unha ética da fraxilidade ou da resistencia fráxil, ainda non sei, e que lle puse como título Nós, os inofensivos. En cuanto esperamos a que chegue o día, nos apercebemos de que todos os días son o día, e é nesa espera que perdemos tudo, absolutamente tudo. Se é unha verdade no mundo, é aquela que diz que non ofende quen quer, mas quen pode. Aqueles que teñen poder, aqueles que, como ben dicía Humpty Dumpty, isto é, Lewis Carroll, teñen o poder para decidir o que as palabras significan. Eu non teño ese poder, por tanto, eu sou inofensivo. Un inofensivo que tenta construir unha obra poética, e non apenas, mas que coñece o significado dunhas escasas 50 ou 100 palabras. A razón do perverso tentou ser unha ofensa, mas ficou apenas unha opereta. Bufa. Opera bufa que describe, en chave traxicómica, a ilusión en que se soña unha determinada literatura, a falacia fundacional dun certo sistema literario, a inmundicia ética e moitas veces tamén estética, en que asenta unha tentativa de cultura grupal baseada na exclusión, na glorificación da mediocridade, na ausencia de crítica, na inexistencia de lingua nacional, na submisión aos subsidios, no amadorismo religioso, na censura ideolóxica. E digo censura ideolóxica, que non é únicamente ortográfica. Trasicómico teatro en que deambulan os bellos caciques, o nos Octavio Paz, as deusas distantes e o seu banal erotismo, as feministas de catecismo, os ruralistas sentimentais,
os marxistas fosilizados, as ninfas eternamente adolescentes, os literariamente impúberes poetas gays, os críticos acríticos, as críticas de manual, os censores do aparato. Tú, o que tens que facer é aprender a censurar polas palabras literais dun poeta galego a outro poeta galego. E entre elas e eles, nós, os inofensivos rosmós ou rosnós, que imaginan ser nihilistas en Mapedrira Dixit e que arrastan as súas depresións polos bares, tarefa heroica, ou polo Facebook, expresión perfeita do noso anarcocapitalismo. Esa poesía de que falaba é a chupura elefantiase, elefantiase lírica que oculta, é certo, obras magníficas, mas que, de forma máis habitual, eleva aos laicos altares vacuas sucesións de palabras. Esa poesía é, en fin, como non podía ser de outra forma, puro capitalismo, con certeza un capitalismo con escaso fluxo de capitais económicos, mas, e isto innegável, con unha capacidade creativa, para ben ou para mal, extraordinaria. Nos estertores da vida nacen as mellores visóns. É unha poesía perfeita para un país sentimental, para unha eutanasia perfeitamente programada. Vexo agora que a razón do perverso é, en certo sentido, unha inofensiva homenaxe falsamente misóxina a caciques, ninfas, críticas e censoras. Sen elas, sen eles, este libro non existiría. Habitar as marxes, dos marxes dese sistema literario permite conceber certos xogos inocuos, até tal vez infantis. Eu son da tribo dos rosmóns, dos que non saben calar, dos que non soportan nin a miseria nin óxias miserábis. Nas marxes das marxes debemos manter certas obrigazóns éticas, certas inofensivas obrigazóns éticas. Porque non temos poder para decidir o que as palabras significan, porque só temos 50 ou 100 palabras para edificar unha obra. Nós, os inofensivos, os que non temos nada a perder e moito, moito, moito a gañar. Na memoria do Paco Souto, para nunca calar, para construir unha obra, para vencer, que é o derradeiro e o peor dos nomes da derrota. Porque este libro é, finalmente, a expresión do absoluto cansazo vital. Pensei que era apenas un divertimento e tamén unha diversión. Mas aí agora é simplesmente a expresión última da inutilidade do combate. Só ofende quen pode e eu non teño ese poder. Nós, os inofensivos, temos únicamente unha perversa razón e non temos fe. É a sorte de habitar o lugar en que o silencio sempre perdura. A razón das marxas perdurou, perdura e perdurará. Con certeza perdurará. Como perdurará a memoria do Paco, a memoria dun bon e xeneroso. Pola súa memoria estou hoxe aquí. Saúde e obrigado pola vosa presenza e pola vosa paciencia. Um funesto país, guardo lembranças obscuras das paredes de pedra, o sabor da humilhação, das perpétuas ruas molhadas, um frio que já não abandona, daquela casa conservo fotografias esvaídas, das nossas conversas, algumas garrafas de vinho, o som dos nossos passos, naquelas noites de inverno, e talvez uma canção, e do corpo das ninfas, apenas mentiras, silêncios e uma traição. O meu amigo, se não sei se vai permitir, eu... o sotaque brasileiro também. Como o sotaque brasileiro faça qualquer coisa aí, né? Porque pode ser mais, também mais bonito, pode ser mais interessante, né? Então eu vou ler De um Funesto País, né? Não me custa não ser, não ter obra, não ler. Importa apenas o teu cheiro no papel, a tua presença na sala, intuir os teus passos pelos corredores da casa, da nossa enorme casa, onde já não há móveis, onde já só restam os aromas do deserto. Partiram os pais, partiram os filhos, partiu o povo todo, partiu a língua. Foi a primeira a fugir, partiu a obra, as tuas pernas abertas sobre o leito, partiu o leito. E ficou uma casa sem portas, cadáveres nos quartos, um retrato inacabado num recanto da sala, a intuição resignada do que o final também doerá, a garganta seca como sempre, o teu cheiro no papel, a minha mão a percorrer as tuas coxas, sentir o fluxo escorregar, inundar todas as salas, contigo a morte invadiu a casa, contigo fugiram os filhos sem nascer, contigo a vida desenhava torcidas sendas, contigo nunca precisei da luz.
contigo no escuro, sempre no escuro, não me custa não estar, não ter terra, não ter mar.